Numerosos veciños de Corrubedo concentrábanse esta mañá ás portas do Centro de Saúde da localidade ribeirense para denunciar os recortes na atención primaria. Ata o de agora, a parroquia contaba cun profesional en xornada completa, pero hai unhas semanas a situación mudou, contando únicamente cun médico un par de horas ao día. El doctor Fontau era el interino, porque la plaza no pertenecía a nadie de por aquí y no la ejerció, pero se quedó con la plaza. Ahora, no sé si es que ya se habrá jubilado, y esta plaza hay que cubrirla. Y tal como está la sanidad a nivel nacional, a nivel autonómico, pues no la quieren cubrir, quieren que desaparezca. Corrubedo tenía plaza de médico, plaza de celador y plaza de enfermera, y se quieren quedar solamente celador y enfermera. Esta situación é especialmente grave nunha parroquia con alta porcentaxe de poboación envellecida, con dificultades para desplazarse ata Ribeira no caso de precisar atención, ou mesmo de consultar as horas de disponibilidade do médico, xa que só se pode facer a través dunha aplicación. Ahora mismo temos apenas unhas horas ao día, aparte é difícil saber que horas son porque hai que consultalo en aplicacións de móvil e aquí claro, Corrubedo é un sitio onde predomina a xente maior que xa a min a veces me costa un pouco saber mirar ese tipo de aplicacións, pois para máis unha persoa maior que non sabe, entón prácticamente podemos dicir que xa estamos sin médico porque nadie sabe a que horas ven ni a que horas non ven, entón eso, obrígate a ir a Ribeira, desplazarte, xente con mobilidade reducida, incluso o servicio de autobuses tampouco está moi alá que digamos últimamente. Na manifestación que percorreu a zona portuaria de Corrubedo participaron tamén representantes de distintos grupos da Corporación Ribeirense. Xa foron varias as formacións políticas que se fixeron eco desta reivindicación veciñal. Algún partido creo que se mandou algunha protesta ao Parlamento, incluso nós é a terceira xuntanza que facemos aquí na rúa en Corrubedo e estamos preparando facer unha un pouco máis grande, contando xa con xente de toda a Bisbarra, incluso con xente de Noia, facer unha protesta un pouco máis grande para tentar conseguir o que nos pertence.